O cruzamento entre Benito Corval e Daniel de la Sota en Pontevedra volve a estar aberto ao paso de peóns. Despois de 2 meses rodeado polo enreixado, xa está á vista a praza circular que protagonizará este espazo. Resultou moito máis complexa do que estaba previsto nun principio. Iba a ser unha obra de pavimentación e ao final transformouse nunha rehabilitación integral desta zona pois que va a quedar xa lista para os próximos 25 ou 30 anos. Xa está aberta o paso, pero dende o Concello calculan que quedan unhas 3 semanas para que a obra estea completamente rematada. A partir de onte que xa empezamos, o traballo é demoler cada unha das esquinas, retirar estas telas verdes para poder deixar a vista os escaparates, non se pode un achegar a eles, pero polo menos pódense ver, e unha vez que teñamos esas 4 cousas feitas nas 4 esquinas da praza, proceder outra vez a pavimentación con este pavimento novo que se está colocando e o entronque coas rúas que aquí desembocan. O que non variará será o sentido do tráfico. A praza de pavimento de formigón puído será de preferencia peonil, pero seguirá estando permitido o paso de vehículos. O tráfico non o modificamos, sigue sendo exactamente igual, o que pasa que agora sí que queda claramente unha praza de preferencia peonil, queda a zona de Benito Corval, digamos, o ensanche perfectamente conectado co centro histórico con un tratamento máis noble do que tiña ata agora, que era o que, bueno, para o que estaba pensado, o que teñamos ata agora é un tratamento pues, casi provisional. A obra complicouse ao detectar un pozo deteriorado na rede de saneamento que producía filtracións na contorna. Ante esta situación, o Concello decidiu renovar 42 metros de tubaxe nun novo trazado, o que obrigou a retrasar o final da intervención.